5 pasos para ser un bo director de corales. Número 1. Coñece a túa coral. Tens que saber con quen contas, cantas sopranos, cantas contraltos, cantos tenores, cantos baixos, si podes cantar a unha voz, a dúas, a tres, catro. Tens que saber o rexistro que van a poder cantar. Moi agudo, moi grave, registro medio. Número 2. Buscas cancións. Evidentemente é complicado buscar as cancións. Por qué? Porque teñen que primeiro adaptarse ao que acabamos de facer no punto número 1, adaptarse a túa coral. Segundo, teñen que ser suficientemente atractivas para que a xente lle poda gustar e sobre todo para que o público o disfrute. E 3, deberían ser o máis asequibles posible. Moitas veces tocarache a ti facer os arranxos, así que é mellor que busques unha canción que sea sinxela para poder despois facer os arranxos ou para poder adaptar a propia canción ao concerto. Tres, unha vez feito estes anteriores 2 pasos, pois habrá que empezar a preparar as cancións. Primeiro, deberías saber se necesitas preparar partituras, porque a xente pode mirar partituras, ou as letras, porque a xente prefiere letras. Tens que planificar os ensaios, calcular máis ou menos, baixo a túa experiencia, se é que a tes, canto tempo che vai levar a aprender esa canción. Quizás pretendes aprendela en 2 meses e estrenala xa nun concerto e aínda non sabes moi ben como vai a reaccionar o coro. Entón, o mellor é que empeces a preparar unha canción e cando vexas que está preparada, planificar, facela nun concerto máis adiante. Catro, planificar os ensaios. Tens que intentar sempre planificar os ensaios de forma de que non sempre estés mirando a mesma canción, non sempre estés mirando as mesmas cancións, nin no mesmo orden, para que a xente non se aburra. E aparte deso, non pode deixar moito tempo entre ensaio e ensaio de cada canción para que non se perda a línea. Número 5. Cando teñas todos estes pasos feitos e consideres que a canción está aprendida, intenta darlle máis ou menos entre 2-3 semanas repeticiones nos ensaios de formas varias. Primeiro unha voz solo, outra voz solo, despois varias voces xuntas, despois todas as voces xuntas, por partes, para que todas as canciones estén o máis aprendidas posibles. O importante é que se interioriza a canción para que, aínda que poda despois necesitar a xente ter que mirar o papel, a partitura, a letra ou o que sea, pois estén moito máis confiados, que sepan máis ou menos a estrutura da canción e como vai.